tal? Hola amigas y amigos, son Paco Nogueiras y é un prazer estar aquí nas Revenidas, en Vilaxoán de Arousa, unha terra maravillosa chea de boa xente, chea de xente que lle encanta bailar, que lle encanta cantar. É unha terra preciosa, así que recomendo vos a todas e todos que veñades a visitar as Rías Baixas, porque é un lugar inesquecible. ¡Chao!